A pesares de ter 8 traballadores en corentena e a comunidade educativa en contra, as clases comezarán mañá no Colexio de Mosteiro, en Meis. Están utilizando o Concello de Meis como conejillo de indias solo para mañán salir no titular de que o curso empezou con normalidade, e non é así. O sea, no Concello de Meis o curso non pode empezar con normalidade no CPI, porque as situacións non son normales, porque hai un profesor enfermo, porque non hai PCRs e, por tanto, non hai seguridade para os nenos e nenas e, por tanto, para todo un concello e é máis, para toda unha comarca. O positivo do director do centro obrigou a confinar o equipo directivo, a orientadora, a 2 profesoras máis e a conserxe. Dende Educación enviarán substitutos e nomearán un director temporal, pero a situación enche de incertidume a todo o concello. E nós consideramos esa decisión unha irresponsabilidade, casi por decirlo unha temeridade. En primeiro lugar, porque descoñecemos desde o goberno de Meis se desinfectou o centro. En segundo lugar, porque é unha temeridade empezar o curso sen facerlle as PCRs aos profesores, porque inda que está illado o equipo directivo, o venres tiveron pola mañán un claustro no que estuveron todos os profesores deste centro. E, en terceiro lugar, porque consideramos que isto está xerando no Concello unha situación de medo, de desconfianza. Mais aínda cando non se sabe o estado das instalacións, despois de que o positivo do director obrigara a suspender toda a actividade de xeito precipitado o luns. A inmensa maioría está de acordo en non acudir cos nenos ao cole mañán. Non temos coñecemento de se o centro está desinfectado, non temos coñecemento de que os profesores hayan pasado PCRs que aseguren que están en condicións de poder estar cos nosos fillos e non temos ningunha seguridade de que estas aulas estén en condicións. Polo tanto, a Asociación de Pais e Nais decideu que non está de acordo con esta decisión, que non é un entorno seguro, non son aulas seguras para os nosos fillos. A proposta da comunidade educativa é respectar a corentena dos profesores e aprazar o inicio do curso para os 350 alumnos do centro ata o vindeiro 17 de setembro. Ademais, tanto o Concello como a AMPA denuncian a falta de comunicación coa Xunta de Galicia. E exiximos á Xunta de Galicia que reconsidere a situación e que, obviamente, se continúan adiante e pasa algo que o galla que non, polo ben deste pobo, vamos a exixir responsabilidades por esta decisión das que están advertidos non só por nós, que o estamos facendo en este momento, porque con nós a Xunta non contactou en ningún momento, senón que me consta que polo equipo directivo que lles comentou e que lles reivindicou que era unha responsabilidade empezar o curso nestas condicións.